Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Os nosos pais e os nosos avós foron quen de conservaren a lingua de todos os galegos. Doa a doa, contra vento e marea souberon agardar. Sen institucións que a protexeran, sen normas que a preservaran, sen castes poderosas que a defenderan e con poucos intelectuais que a fecundaran. Nas mans dos galegos e galegas doxe, con máis medios e razóns, está depositada esta herdanza esencial para que floreza outras 1000 primaveras, como a forma propia e xenuína que temos de ver e interpretar o mundo. O galego falábase nas aldeas e todo o mundo o falaba. E falaba, en parte, hai que ter en conta, porque non tiña habido escolas. Recordo que só había unha rapaza que viñera de Cádiz ou de Huelva, da Andalucía, e que falaba o castelán. Para nós era unha cousa rarísima escoitarlle que falaba o castelán. Porque daquela non falábamos o castellano. Non falábamos o castellano. Nas aldeas non se falaba o castellano. Nos pueblos castellano, así algunha persona, se era un sitio que houbera Guardia Civil, pois fillos de algún Guardia Civil, fillos de dun maestro, unha maestra. Escoitabas así algunha familia que naturalmente que falaban xa para distinguirse, falaban o castelán, ou falaban os avós, ou os pais aos fillos, e sin algún caso castelán. Pero iso tamén se burlaban deles, non? Porque dicían, vai fricoleira, recordo unha vez que lle dicían a señora, agora todos imos a ser de Castilla la Nueva, dicían así co acento que falan así os rieixeiros, non? Burlábanse, de modo que non había problemas, non había bilingüismo armónico, ni nada. Todo o mundo falaba o galego. Non había ningunha presión porque o galego, como era a lingua dos pobres e dos miserables e non era a lingua do poder, non había conflicto. O conflicto lingüístico, o conflicto sempre se establece cando hai unha pugna, non? Naquela época era común en todos os centros de estudo, tanto relixiosos como non relixiosos, mas sobre todo relixiosos, en que había que falar castellano. O ensino era totalmente en castelán, tanto na igrexa como na todos. E se ibas tamén ao concello había que falar o castelán, non? E se ibas ao cuartel, pois tamén había que falar o castelán. Entonces cada un arreglábase como podía. Por eso hai xente que tiña complexos, non? Porque, claro, que os obligaban a falar o castelán, que se rían deles. Porque o problema que tiñamos, incluso cando estudábamos, é que tiñamos que memorizar todo. E moitas veces memorizabas as definicións, memorizabas os textos, pero non sabías o que decían. Pero que castellano nos íbamos a saber. Si aprendíamos a ler, sí. Cando nos enseñaban os libros, era en castellano. Pero é que o 90% da xente das aldeas, naqueles tempos, aprendía de eses maestros que puñan escuelas pola noite. E as clases eran todas en castellano. Non entendíamos nada. Sí, vamos, a maestra falaba o castellano, pero non falábamos o galego. Saíamos dali e ese mundo para nós xa terminaba e era todo totalmente en galego. Pero chegabas á igrexa, había que deixar o galego na porta. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. En las ciudades, yo creo que por presión del régimen se hablaba castellano. Y nosotros en el colegio hablábamos castellano.
Yo no aprendí el gallego, entiendo gallego y hablo gallego, pero no tengo soltura con él, porque de aquella no se estudiaba. Entonces, ¿qué pasaba en el colegio? Cuando venía uno hablando con acento gallego, nos reíamos de él. Non falas o gallego que dicen que son uns cubanos. Me chamaban a atención porque falaba o gallego. Nativas de Vigo. Entonces eu lle dicía a algunha, dice, pero como vos dá vergonza a vos? Eu que non son auténtica gallega, porque en realidad non era. Me gustaba falalo e tal, e vos que sodes, non, porque teñen que saber, dicen que somos uns poubanos. O falar o galego tempo era de poubanos. Cando tiñamos que vir a Santiago ou a outro sitio así, expresábamos malamente, como podíamos, para poder darnos a entender. Pois que a mí me acorda cando vivíamos con meus primos en Redondela, que cando viña a Vigo, a casa de meus pais, pois eu casi non falaba nada porque se rían de min. Porque eu falaba o gallego, eles falaban castellano. E incluso, cando unha das veces fun visitar unha sobrinha as Carmelitas de Ourense, cheguei ali falando galego, e entón van a avisar, dice, mire, está aí un señor aldeano que ven falando galego e quere falar convosco. Claro, e eu viña de Madrid. Cando eu decido de falar galego e escrever en galego, notei a falta de material que tiñamos en dicionarios, en gramáticas, en toda unha serie de cousas. Eu non sabía de que existía unha literatura gallega impresa. Eu sabía bastante do que escoitaba da literatura galego oral, de contos, adiviñas, refráns, pero non sabía de que había unha literatura galega impresa. No se permitía, las cosas no se publicaban, las cosas oficiales no se publicaban en gallego. Porque non se podía escribir nada en galego, nin andar a recitar nada en galego. Non estaba na escola, o galego non estaba nos medios de comunicación públicos, para nada. Polo tanto, pois tiña o seu estatus, e non se cuestionaba. O conflito non existía. Existía o descreto, simplemente, non? A infravaloración. Conseguiron que se avergonzaran os galegos de falar en galego, porque non era unha lingua de comunicación. A lingua de comunicación era o castelán. E o que falaban galego era un patán. Xente sin ideas, xente sin horizontes. Eu se me teñen na cabeza ese lavado de que o galego non servía para nada. Doa, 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 costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Os das aldeas éramos tratados en todos os sitios onde chegábamos de paletos, por non saber o castellano. Era que era de aldeanos, o falar o galego era de aldeanos. O falar gallego era así un pouco nesta xente, por exemplo, un pouco tal, o falar gallego. A prueba era que os meus pais entre eles falaban gallego, ya non falaban nos castellano. No seminario, por exemplo, se unha persoa, un alumno, decía unha palabra galega en lugar de unha palabra castellana, obrigaban a escrever un determinado número de veces a palabra que debía de ter usado. En nós non, en nós era unha cousa tal vez aínda un pouco peor, porque a persoa que se lle escapaba as palabras castellanas dábaselle unha moeda, unha cadela. A miña teima fundamental sempre é de quitar o complexo de que falar galego non é falar mal, é falar diferente, é outra fala. Non hai falas boas ni falas malas, naturalmente. Até que xa chegou o momento en que eu, vendo esa realidade, pois considerei que era totalmente absurdo. Porque, por exemplo, na miña aldea falaba galego, os meus pais falaban galego, todo o mundo falaba galego, e eu ali tiña que coller e falar un idioma que en realidade non era o meu.
Na aldea, a xente, non, en principio, falaba espontaneamente. O problema que tiñan é que cando unha persoa era estudada, esa persoa tiña que saber falar castellano. E eles quedaron asombrados porque eu, despois de 11 anos, vou por primeira vez á miña aldea e eu falo galego. E entón quedaban extrañados. Eu son galego mamante, quero dicir que miña nai solo falaba galego. Xa morreu, claro, morreu con 96 anos. Solo falaba galego. E comigo, ainda ahora, cando pois nos íbamos a Castilla, a Zamora, a terra de meu pai, e cando eu chegaba, ela falábamos galego, e lembrábame que a xente dicía, estos cataláns, como é posible que habléis outra lengua que non sea o castellano? Eso non lo... Os de Bilbao máis os cataláns entendían, non? Pero os outros non. E eu dixenlle, mira, si yo llego ahora a mi casa por la noche hablando castellano, mis hijos y mi mujer creen que voy borracho. Porque había outro da miña aldea que actualmente xa hai moitos anos que está no Brasil, que estudou para sacerdote, e ese, tan pronto como chegaba á aldea, pois ele sempre falaba castellano. E eu non, eu falaba sempre galego. E entón houve mulleres que dixeron, ai, que burriño este home. Mira que tantos anos por aí estudando non é sequer capaz de nos falar castellano.